Venga. Hola, a nuestras cosas malditas. Hola, buenas noites. Yo soy la televisión de Galicia. Vamos a daros tempo. Como verás, tedes aquí o mapa de Galicia. Esperad un momento que vamos a cambiar de pantalla. Ai non, que esta non é personal, é esta. Aquí, na zona da Coruña, vamos a ter uns intervalos chuviosos. Como vedes aquí. E logo, baixando, é o que se verá tamén uns intervalos con un pouco de chubasco, É dicir, a parte do Ourense, na parte do Ourense, vai facer un sol de carallo, Dentro de... E logo, sube por arriba, para Lugo, el Lugo vai tronar, tronar pero desto de... Nada, e nada, as temperaturas, vamos cambiar de pantalla. Aquí está a pantalla. Na zona da Coruña vamos ter como uns 20 grados, máis ou menos, e logo, non,